Matruxas, o concurso das tardes da TVG no quedamos ata, escoiten ben, 50.000 euros. 50.000 euros. Un gran premio, polo que hoxe veñen dous amigos, un de Dumbría, o outro de Vimianzo. Recibimos cun forte aplauso a Juan e a Cristian. Adiante. Carlos. Benvidos ao Tiverás. O nome é fácil de que non se me olvide. Claro. Ti és Cristian, non? Claramente se ve. Ti és Juan, non? Sí, sí, sí. E ti és de Vimianzo. De Vimianzo. Algo máis de ti que tens que contar, Juan. A que te dedicas? Ahora mismo nada, estou no paro, pero veño de ser socorrista, monitor infantil, ali na piscina de Vimianzo, máis no Concello. Anda, moi ben. Porque no bravo que vai a piscina de Vimianzo, normal que te vexa a ti ali. O normal sería, sí. Un traballo moi cansado de socorrista, Sí, Un traballo moi esclavo. son as hamacas, son... sabes? Son anatómicas forenses. Son complicadas. Cristian, ti que te dedicas? Pois eu traballo na refinería en Repsol, en Coruña. Caramba, eso ten pinta de ser máis cansado. Bueno, algo máis, sí. Algo máis, sí. Bastante máis, sí. Sí, señor. E conocedes vos de que? Soldando na piscina? Soldado na piscina. Tamén, bueno, hai que solda na piscina, A pero... última hora, un día creo que nos estábamos. No, de salir por aí de festa, fomos conocendo e ahora andamos bastante máis juntos. Sí, señor, este vídeos aquí xuntos aos programas. Está moi ben. Bueno, comezamos, como sempre, presentando aquí as protagonistas do programa, as matruxas. Estas son as importantes. Según as que vayades escollendo, pois esa será a vosa sorte no concurso. Hai dúas que están baleiras, hai dúas que gardan 500 euros, hai outras dúas que chegan a 2.000 euros, dúas máis teñen 2.000, unha ten 5.000 euros e a mellor de todas, a que máis cheiña ben, ten 10.000 euros. En total, se sumamos todo, daría 22.000 euros. Pero, ollo, porque se facedes perfecto, se acertades as 8 preguntas das 8 roldas e abrides todas as matruxas sen pasarnos, sen abrir ninguna, que estea baleira, gañaríades ese super premio de 50.000 euros. Aí está. 50.000 euros. Que para comprar a Repsol non dá, para facer unha piscina igual, sí. Non sei en que investiríades vos. Ah, no, de inflar, de inflar. Ah, de inflar, sí, ó. En que gostaríades? Tes algo pensado para os cartiños, para o premio? Eu iría de viaxe e despois tapar algún burato por aí. Hai que tapando o burato. A viaxe onde? Tela xa na cabeza ou...? A Punta Cana. Punta Cana non é mal sitio. Non fai mal tempo a Punta Cana. E ti, Juan, vaste con a Punta Cana? Eu supoño que quería comer de viaxe primeiro. Pois sí, tamén bajar algún tal, tatuarme, que foi o que dixen aquí para vir. Tatuarte? Un pouco máis. Xa tes vendel, ainda máis? Sí, sí, sí. Anda, que te queres facer agora? Non sei, teño unha carpetiña aí na casa onde vou apuntando todo tal, pero como non vou parar nunca, entonces creo que... Amigo, vale, nova tatuaxe. Oye, se gañas esta carta, e te guste, hai que mandar unha foto logo aquí, te verás a ver o resultado, vale? Vale, vale. Chicos, Juan e Cristian, moitísima sorte, comezamos a xogar na rolda número 1. Vamos a dar. Con estes dos amigos de Dumbría de Vimianzo. Chicos, primeiro número, con cal empezamos? Veña, dale. O 2, veña. Cristian dixo o 2. Xogamos con ele. Pero antes temos que coñecer as categorías que temos no programa de hoxe. Son 10. A primeira é salsas do mundo. Temos gatos famosos, temos verbas, temos ríos, temos sargadelos, temos reloxos, temos Vimianzo, parece que foi Dios, delfins, guerras e primeiros auxilios. Po socorrista. Eso non vou dicir que se me pone un callo pochois. Se ten risco, Venga, necesita máis. Número é para chisme. Ou pregunta, a ver. Gatos famosos, veña. Esa mola. Gatos famosos, marcámola. Doraemon ten 4 bigotes. Será certo ou será falso? Eu sempre penso 6, non? Ese 3 para cada lado. Eu pintaría con 3 para cada lado. Pois eu con 4, sí. Falso. Falso. Sin pensalo, xa. É que non o pensou moito, xe dixo que foi falso. Total, non sabemos tanto. Pois están de acordo, marcamos falso. É falso, claro que sí. Tiña 6, tiña 3 para cada lado. Primeira pregunta acertada correctamente. Primeira matruxa que podemos abrir a número 2, chicos. Cando que irades, apretamos o botón. 500 euros. Algo é algo, ten razón, Cristian. Vamos, ben. Que vale? No, ainda non se pode marchar un.
Podemos seguir abrindo ou podemos plantar. Sí. Un pouquinho máis, damos outra máis. Tengo máis. Apretamos logo o botón. 1000 euros. Ahora esta que... Despois hai que calmar, E agora Veña, esta é unha máis, que total é a primeira. Dalle unha máis, o que será moita suerte, despois será a primeira. ímolo ver rapidamente, se lle damos, sabemos. Vamos, Dámoslle. Ai, boneca, 2000 euros. Bueno, ahora paramos esta cosita, Cristian ten aí a mao quente, pero está llando con moito xeito. No, pero en frío, así en plan. Estou indo do fin de semana. Ainda che do fin de semana. Madre mía. Eu digo, dame outra. Outra é imposible que na primeira que saxe esa, tío. Por que non? No, ¿Qué máis facemos? fuerzas 2000, veña. A Imos primeira a- dos Ahora horas. fallas unhas ou perdes todos. Mirade se queredes árbore de premios. Veña, dalle, va. Ahora fixaste todo, ahora Dale, dale, Cristian. A ver. E por que non vai estar? Aí está, 5000 euros. Caramba, 5000. No, nunca. Aí digo que tamén é 10.000. Só hai unha boneca de máis valor que esta de 5000, que pode estar aquí dentro, a de 10.000. Ou tamén pode estar a Valeira. A ver, fai que queira, fixaste o vento do naco, dalle, dalle. No, vale, dalle, que sacar Sí, a no, A ver, no, fixaste o vento momento todo, para pensalo ben. Arriscamos e imos a poder de 10.000, Dame un. plantámonos No, ou estamos usamos o juntos, seguro. todo. Dale, sin medo. Necesitas un poco más. Sí, pero que pasa con eles? Aí, claro, que tal vou defender todo. Chúculo, Hombre, que fra- chúculo, chúculo. Non pasa nada. Ai. Hai outra dúas de 105.000. Ahora temos que ganar en 3 preguntas. Hai outra boneca que ten 10.000, ainda non pasa nada, ainda queda moito por xogar, quedan 7 bonecas por abrir, a mellor boneca ainda está dentro. A 7, veña. 7. Sí. Marcamos a 7 logo. Imos pois coas categorías. Cal escollemos? Veña, verbas. Verbas. Pois veña, verbas, marcamos verbas. Non sei de ningún, non sei. Algunhas saberemos, ó. Imos á pregunta. Un langrán distínguese por ter un corpo forte e as súas poucas ganas de traballar. Conoces algún langrán así? Usades a palabra así a miúdo? Si, no. No, a verdad que non se usa A moito. ver, nós para abajo dicimos lorchan. Chancan. Ou can. Algún amigo teredes así que encaixe nesta descripción? Ah, sí. Igual se chama José Luis ou... Bueno, forte non, pero un pouco dejar de traballar moito. Que? Verdadeiro? Eu diría falso, pero... Pois sí, eu diría falso tamén, porque non te pode ser bajo sin non te pode ser fuerte. Por eso. Pois veña, falso, van. Falso. Sí. Seguro, non? Sí, sí. Home, seguro non, pero... Non hai nada nesta vida, seguro. Na mágoa, porque fallamos esta segunda pregunta e perdemos de gañar todo o que había neste número 7. Que canto menos tiña, mellor. Se tú era Valeira, chapó. Abrimos a boneca número 7. Que hai dentro? Bueno. Número 3. Témolo claro. Rol do número 3, boneca número 3. E a categoría tamén está decidida. Delfín. Delfíns. Gustamos aí os Son bonitos, non? os golfiños, os delfíns. Marcamos delfíns. Os delfíns dormen cun ollo aberto. Caramba, certo ou falso? Espera, que dormirán cos dous, non? Van dormir ali. Eu sei que a mí soname de que dormen cos ollos abertos, pero claro, pon como... Non vou preguntar cal. Pues falso. Se dormo con os abertos, dormo con dous. Pero a mí mellor é para andar chejeiros como un, sabes? Tu, Cristian, di que ou cos dous ou con ningún. Exacto. Ese é chosco delfín? Pero dicir que non está facendo un esforzo. Escoita, igual. pois daquela falso, porque ou cos dous ou con ningún, me dixo que metía. Falso. Xa está falso. Pois veña. Vos sodes uns extremistas ou cos dous ou con ningún? É que para acabar de dormir con ella, a ver, non me teño 6 de xente que dorme media tal, pero... Pode ser. No, a ver, a mí sonábame de que eu dende algún sitio vin de que algo raro facían a dormir. O sea, onde terán con a contarse nada. Ti en Vimianzo tiñas un pub, non? Bueno, era un bar, pero bueno. Era un bar, o que fora. Ao final... Mira que non vería xente dormindo cos ollos abertos ali. Algún vería. No, os delfín poden pasar igual. Os carros que son encerrados tamén. Tamén. Tengo os encerrados tamén, pero si, cos dous ou con ningún. Que marcamos entón? Falso. Marcamos... No, non lle des. Ainda non hai que dar. Pero hai que marcar. Marcar falso. Van ca ansia. Sodes todo ansia viva. Imos comprobar. Me cachi na man. Ves, sonábame de algo, tío, non sei. Falso. E sabedes por qué? Dormen ca metade do cerebro desperto, digámoslo así, porque senón afogan ao estar na auga. E de por E necesita respirar, a mitad do cerebro funciona e a outra mitad descansa e dormen cun ollo aberto. Unha mágoa. Era moita sorte. Hai 500 euros. Hai algo máis dentro? Estamos en 1000. Ya estamos en 2000. Claro, Se ten os 5.000, ten os 10.000. Pero non ten nada. Está Valeira. Bueno, un desastre, un senhor, non cambies. número 1.
Xogamos coa 1. Vaya, Vimianzo. Ainda nos quedan 7. Saque de Vimianzo. Xa que de Vimianzo. Que vai ser fallada, pero bueno. Juan, tes todo un concello detrás de ti, eh? Sí. Marcamos Vimianzo. Xa levan 32 anos. Xa son 32 anos. Marcamos Sí, Vimianzo. así, mal será. O Soneira, Sociedade Deportiva, gañou 2 veces a Liga da Costa. Certo ou falso? Fijo, agora xa tenme de dicirle porque conoce todo. Dúas tamén. Pero antes ganou máis. Claro, que hai que contar con que poder ganar máis. No, a ver, ganou unha porque fomos con eles no autobús celebrado. Se ganou máis, vale, non? Se gañou algunha máis, terías que marcar falso. Claro, que eu estaba confundido. O Soneira gañou 2 veces a Liga da Costa. Só 2 veces. Só 2 veces. Parecen poucas, A mí tamén. Porque estaba pensando... A Liga da Costa igual habrá 2 veces. Da igual en que división tuveran, se ganou en primeira regional, as É que cinco os amigos ganou... juveniles ganaron, que fomos a celebrar con eles, pois me acordo, pero... Da igual. Acordas a celebración? Claro. E acordas a celebración? Ou... Sí, teño unha camiseta firmada e todo. Vale, vale. No, pero podes acordar que gañar a Liga e non acordaste a celebración. Sí, hai fotos. Acordaste todo, vale, vale. Hai fotos. Pero claro, esos eran juveniles. Despois tamén hai os grandes. Pero refirarás aos grandes, claro. Sí, non Claro, mandan sí, bien. sí. Soneiro. Falamos de categoría absoluta. Os Soneiro ascenderon de segunda a primeira, de primeira a preferente. Mira, é a segunda vez que subiron a preferente, entonces que 2 veces tuveron que ganar. É a segunda vez que suben? Sí. Vale, pois Sí, verdadeiro, certo. No, se é a segunda que suben a preferente, Ganaron 2 veces a Liga para subir. pero xa ascenderon unha vez de segunda regional a primeira regional. Xa sería outra. É de primeira, non entendo. Claro, se a gañou algunha vez máis, Porque deberías marcar falso. Claro, claro. Buah. Hasta a duda, se a gañou só 2 veces ou se a gañou unha vez máis. Habiendo contando así, entonces falso. Non sei, contando- non claro, sei, porque para non ascender sei. de segunda a primeira Non xa é sei unha cando- vez. non sei onde E a empezaron. preferente subiron, descenderon e agora volveron a subir ainda, o se non foi ano pasado foi anterior. No público non temos ningún compañeiro do Soneira, non? Ningún amigo vos. Non, que non se Por lo, o como din ahora é excusado. Temos que marcar. Bueno, pero dicimos falso porque se contas a de que descenderon de segunda a primeira. Non sei onde empezou, se empezou en Temos que segunda ou en marcar. primeira. Veña, falso. Non, non toques. Non me gastes o pulsador que este con as cámaras de fotos e corre moito. Falso, Marcamos vamos a matar, pero falso. falso. Marcan falso. ¡Falso! Menos mal. E onde querías cambiar? 67, 83 e 2005. Gañou unha 3 veces. As túas amistades vamos a tranquilas en Vimianzo, Un cumpliche aí. saludo para todos en Eira. Hai un saludo que falta lle fai. 500 euros. Vamos a romper máis. Ahora sí, porque se non me van a comer. Seguimos abrindo. Sí. Imos a polo Rayo Xe. Sí. Sorte, chicos. 1000 euros. Bueno, mira. 1000 euros. Sí, venga. Mais, non, veamos esto, venga. ¡Chócolo! Mellor así, temos aí Quentamos. Estamos aí indo ver. Quentástevos aí, quentástevos. Para mí a que abrila. Se esa pola comodín do Rayo Xe, era o único xeito de facelo, seguir abrindo hasta que aparecera a boneca de 5.000 euros. Que non estaba, que era só de 1.000, que a vez da fría, xogade ben e quedan moitos cartos por gañar, e o primeiro que podedes gañar non son cartos. É un xamón, pero bueno. Mellor picar no xamón que picar na leña, non? Bastante mellor. Apetece un xamonciño? Moito. Pois temos que ir para gañalo co pregunta do persoeiro. Can temos hoxe? Pelo ten, Vendel. Polo pelo non vos sona, non? Non, pero pensei que era unha muller, pinta, se ten que se bijote mal, o sea. Home, pode ser unha muller que se afeite, pero non me ten pinta. Que dixeches? Tauriñán. Sí. Pois os ollos casi parecen, non? Será ou non será? Sí. Pois ten toda a pinta de ser Xosé Antonio Touriñán, aí está, señor. Gran humorista, gran actor e amigo do programa do Tibrade, Gracias Story. Controládelo. Sí, pero pensaba que era solo decir un nombre, saludos a Ramón. No. Ay, pero espera mucho Tauriñán. A pezuña pode levar igualmente, Vale. o oso, pero para gañar o resto do xamón hai que acertar a pregunta que vai sendo esta. En máis dunha ocasión tivo que vestirse nunha igrexa para actuar. Será certo ou será falso? Non igrexa, vestiuse de cura, de homosekista, pero non igrexa. Sí, hasta eu teño actuado na obra de Pastorcillo, sí, mal. Se te cambiaxe nunha iglesia que estará feito Touriñán. Por eso. Sí, eu antes te tengo que cantar unha pieza. Nas iglesias. A ver, estaría mucha inuche nunha iglesia estaría moi ben, así no... Que eu non creo, pero bueno. Deste que non. Eu digo que non, pero... Pero bueno, a ver, isto non é actuar, isto é vestirse. Ollo, A ver, a mí Pero vestirse nunha igrexa. Escuta, actúa na festa do pueblo, que é ali no campo da iglesia ou tal, e vai, como lo cambias na Cristil. Non, que sei. Pode ser. Eu dicía que é certo, E ahora dijera, o que jara certo. Eu digo que falso. Venga. Eu digo Pero, papel, tijera. Gañache. Gañou Cristian, gañou Cristian. É un actor que ten que actuar en sitios, Eu digo que Como falso. faredes? Ai, me caí o micro. Ai, pois agarra, espera, cuidado, espera. Agarrámoslo entre dos, tomámoslo xeito, bueno, mira. Vai, chepa aquí, popeto, que che vale ben. Aténdeme. Telo roto, telo roto, para.
Mira, no, ponte mala. Quise yo meter por aquí atrás. Danos sin coser, Dios mío, juventud ahora. Madre de Dios, mete aquí que carteira. Aí che vai ver. Que cura así de loco, pasa nada. Hai que aprender a coser, Cristian, Dar unhas puntadas non pasa nada, Unha meta que saber coser, que ser un botón. Bueno, temos que marcar, certo ou falso? A ver, atendo unha última teoría. Ti pensa que... Tamén eu non. O sea, non está empeñado para certo ou falso. Non marca. Eu penso que é falso. Ti pensas que é falso? Marcamos falso logo. Tamén non. Aquí eu penso que a miña teoría acabou, pero se ganaste ti, piedra, papel, tijera, eso é... mundialmente. Palabra de Dios. Sí. Marcan falso. Para. Que non lle des que me va a romper. Ansia había por tocarlle. Estaba en soltero, tanto tocar. Tranquilidad. Por Dios. Falso marcamos, como lo comprobar. Teñen ansia pola vida. Touri, é certo ou é falso? Nunha iglesia? Sí, é certo. Nunha iglesia. Pois é, Esta xente, macho. Conte, Cristian. Sobre todo cando andábamos por aí de xira con mucha nucha, os camerinos dos campos das festas son moitas veces as igrexas. Nunha iglesia. Eso digo, a ver, esta xente, importante para ese dicilo, tens que cambiar en miles de sitios. A verdad que sí. Vas a Valdea a casas presentar, por aí afora non che queda outro remedio. Moitas veces en igrexas ou en concellos, sabe Dios. En donde perdimos o xamón. O carallo bolsillo. O bolsillo tamén o tes que coser. Tamén cho digo. Xa, dúas cousas que descubrimos aquí con esta pregunta do persoeiro. Podemos levantar no resto que nos queda de programa, que che dá, mira, se non queres coser, leva unha modista. Sabes? Se non queres dar o traballo, podes levar unha modista tranquilamente. Pero sí, Non te fijaste, loco. que non nos rebentes aí o micro que é o que temos tamén, No, Bueno, non é problema. curar do material e a ver se sorte de sorrir aquí a Juan e a Cristian na rolda número 5. E é unha noticia porque ainda nos dura o pulsador, ainda nos duran os micros. A ver se non rompemos nada, rapaces. Non podemos dicir o mismo el pantalón, pero... Calma, no, pantalón xa para rebaixas. Marcamos o 5? Sí. Marcamos o 5. Non de nada, non sei que tanto nada, para diante. Os ríos, os primeiros ríos. É que primeiro auxilios dan moito pavo, porque non vou saber. Teño medo de non saber, va, Sargadelos. Vamos, sorpresa, debería saberla, non? Sargadelos. Sí, Sargadelos. Marcamos Sargadelos. Sargadelos fabricou en cerámica un cubo de Rubik. Isto é verdadeiro, fijo. Sargadelos fabricou en cerámica un cubo de Rubik. Certo ou falso? Sí, así, parece unha cousa chula, para facer. Parece Para chula. na casa, digo, meter un cubo de Rubik de porcelana de cerámica, vamos a ver un cubo de Rubik. Pois, por certo, non me parece nada tan lindo. Certo. Credes que sí, non? Tedes algo así de Sargadelos na casa ou así? Sí, ou- Sí. Parecido así a cubos de Rubik, parecido. Cubo de Rubik non, teño cubo de Rubik, pero eu arrancaba a pegatina, arrancaba os colores como Era o que non os facía ver, ti trampeabas. Claro, arrancar a pegatina fora. Certo. Sí, Certo. Marca el certo. El hallo con tocarlle, perdalle para atrás. Si sempre é, no. Vou vallar aquí Sí, esto. sí. Hai ansia por darlle aí ao chirimbolo. Marcaste certo, imos comprobar. Pois non. Cando un está en racha, Vamos ver. Teñen feito xollería, pezas de gai, que teñen feito de todo, pero cubos de Rubik tan modernos, Os años estou mirando, ainda non fixeron. Estamos en racha, chicos, Sí. Cando un está aí, Pero na vamos. racha que non queríamos, claro. Número 5. E está vale. Mira, un que te faría preguntas, non te estaba aquí. Vale, ahora canto sempre, xa. Pero o que vos digo, 13.000 euros que ainda podes gañar Sí, nestas para tres acertar algún. últimas roldas. Home, acertar preguntas é principal. A ver se comenzamos a acertar preguntas na rolda número 6. Ah, non, miren. Porque a dúas outra vez non se pode, sei. No, a dúas xa foi. Porque marcamos a 9. Sonses. Non sei. Sodes de bailar ou máis de comer? Este sí, eu. Eu sou máis do comer, pero este bailar sí. Salta do mundo, veña. A receita tradicional do alioli inclúe unhas pingas de nata. O coloriño tenue, así. Claro, non sabe nada, nata. Sabe, Leone. Non van as cousas, claro. Silencio no público, por favor. Vamos, Isto alioli podemos non alioli, preguntar pero... Eu preguntaba ao público, porque hai unha pila de mulleres que ao mellor son elas a... Home, tamén os homes saben cociñar, Bueno, pero vou preguntar a mulher, fijo, non me sabes machista, pero fan moito mellor comer que nós. Bueno, hai de todo, home, hai de todo. Na miña casa, por menos, non. Como hai do público? Como digo, sí, Sí. como digo, público. Unha así que parece como a nosa nai, miña nai sabe o fijo. Como que tiña cara de nai. Claro, por exemplo, este señor de aquí non me diría, ou eu, chaval, ou así. Oye, pues este señor igual pode saber, non ten? Non, dijo que non ten cara de nai. Ah, no, cara de nai no. Hai douche razón. Claro, por eso. Douche razón. A ver, é que fijamos tampouco non beso. Quen ten cara de nai? Cara de nai, home, menos esta que parece que non é moi noviño, o resto, mas... Sí, moita cara de ter fillos non ten, esa Mira, razón. eu esa señora... Pode saber igual de aí, Aioli. A do jersey amarillo? Que señora? A que está na esquina de todo? No, a do medio, a do jersey amarillo, o beijo, sei, salta na esquina. Terceira fila, non? Bueno, claro, na esquina o Aí seguimos, Sí, a sí. terceira fila. Imos a por ela entonces, moi ben. Sí, bueno, sí, sí, sí. Imos por ela. Nadiñas. Que tal, amiga? Pónteme para, fazme un huequiño. Como estás, amiga? Como estás?
E non le dá pregunta. Non le dá pregunta, espera, que estar atento, Dios mío. Como te chamas? Dábamos sono, Laura. Laura, daba cho sono. Ai, Dábamos ainda o sono. conta, Laura esta. Laura, de verdad, ao acabar esto, vas-te castigar, Por favor, sinvergüencería, hai que non este público, por favor. O resto moi ben todo, Laura, alioli. Que che di eso? No, sí, no, sí. Sí que. Que é certo ou que é falso? Ti crees que leva nata o alioli? No. Ti dis que no. Te has feito ti alioli, bueno, un palé de alioli te has feito semanalmente. No. Pero te has feito moito alioli? Non. Non. Pero, entre certo e falso dirías que... No, a nata Non che pega no alioli. non me pega no alioli. Bueno, moi ben, porque tampouco che pego sono, Laura, vale? Porque sabía que había un que non aplaudía, debía ser ti. Vou te vigilar a partir de ahora, É que el di falso e dijo certo. Vamos, si bien, Vamos vamos. certos outra vez. Pero, iso falseamos, non ten, non? Usted digo moi segura, moi segura. Non, moi segura. Es que esta muller está aquí por estar, Ven. Esta muller. Tradicional, a parte tradicional. Tradicional, claro, ten que ser... Mira, pues precisamente por ser tradicional ten que ser con nata, coa solución ou maquinaria. Pero botamos suerte, son falso. Veña, sí, que? Certo. Dijo certo. Certo. Veña, va. Certo. Pero ele dixo certo ou dixo falso? Certo, falso. Usted sabe o que dixo Laura, se acorda do que dixo. Dixo, va, acorda. No, despertou, ahora despertou. Mira, se non te A ver, lo peleo, falso ou certo? Ele dixo falso. E vos que tides certo, non? Marcamos certo. A ver, acaso unha señora que está medio dormindo no público, Ah, e que ainda máis que o conta. Mellor facerlle caso aquí a juventud. Tiña razón a Laura. Non falo máis. Era claro, pero... Eu non falo máis. Unha señora dormida inda lle dá máis xeito. Leva vinagre, Perdón. leva aceite, leva allo e leva tamén limón. Pero nata ainda... Ese coloriño blanco do aliolo que lle dá, podía ser a nata. Pois tamén que non, a nata non lle dá porque non lle leva. 500 ainos, haberá máis? Non, está valeira! Todo lo que salió. Vale, ahora temos unha pila de cartas para o final, hai que tratar as preguntas. Mira que está en todo ao revés. E ainda así, optamos a 12.000 É que euros. os safallos que sei que tan pouco. Optamos a 12.000 euros. Quedan dúas bonecas por abrir. Vamos, collelo carta, veña. Pois vamos co número 4. En que momento teríamos que escoller o comodín? Cando empecemos a abrir. Vale, avísanos ti, porque senón... Si no aviso vos, cando abramos a boneca de 500 euros, que xa sabemos, a partir de aí podes abrir. Sin problema. Reloj, es un reloj. O reloxo da Catedral de Santiago só ten unha agulla. A mí me parece imposible, Certo ou porque... Pero unha para hora, outra para minutos. Bueno, se lle parece aquí a Juan imposible, eso é que é do revés, xa, eso seguro, vamos. Tal e como vamos. Ay, Dios mío. É do revés, No creo que te vamos a ver. Una foto no móvil, un poco de mierda. Era un punto. Yo creo que tan... Queres un cojín ou unha almohada ou algo? Unha manta. Unha manta para esta señora, que lle collo frío, A ver, creo que tengo... É que coñes, é que digo, son as 5 e pico. Tienes para las son as 5 e pico, ou as 6 e pico. Terá que ter para hora e para os minutos, non vai dicir son as 5 e pico, as 6 e pico. Pero se está xusto no medio entre Verá. as 5 e as 6 ou as 5 e media. Eu non vou dicir, vas dicir o que se ti queiras. Non ten unha agulla. Será, eu. A ver, logo, en catedral é importante, non trado as agullas, logo, debía ter os segundos tamén. Que 2 segundos. Cantidad de cartos está gastando na fachada. Andaños hai vendeles, Por eso. Hai andamiaje ali. A ver, por lógica, xa non digo 2 segundos, man. Pero se queres cada dúas, non para os minutos, outra para hora. Se non tens que andar calculando máis ou menos a cuarto. Cristian suda, Cristian sopla. Cristian Suda non está. Veu cogerse. Sudo é todo manjas. Bueno, o que ti queiras, eu digo que por lógica teria que ter dúas, pero que eu sabes que ritmo levo. Tamén estaban Maldeiras a 5 a 7, falleines para Pero foi, no, esta algo ten, Fallo seguro, non, este sí, por eso vou calar a boca. Esta algo ten. Só ten unha agulla, eu digo falso, porque ten que ter dúas, ti digo que queiras. A mí sóname de facer a foto ali e ter unha. Eran as 12 puntos a cadra ou así, sabes, a cadra muchas días. Esa é boa. Está ben razonado. 5, 2 a 10, 3 a cuarto. Está ben razonado. Falso. Cristian di falso. Eu non quero foder nada. Juan razonou, pero Cristian dixo que non, que é do Pero revés. se falla non digno máis nada. No, eu esta non me fajas Que caso. marcamos? Falso. Esta foi o que ti quixeste. Marcamos falso. Cada un comigo, pero o que ti queres. Razonou no Juan, Cristian dixo que falso, coincidiste, ao fin e ao cabo. Pero, ahora xa está, pero bueno. Imos comprobar. Madre del amor hermoso, Que te dixo? mátame camión. Estamos en 2000. Eu ten 2000 ou ten 10.000. A ver se ten 2. Ten os 5 e ten, aí o imos ver, os 10.000 euros. A mellor boneca. A Julia acordámonos por amigo. Rolda final.
E repito que isto, o importante é como se acaba, non como se empeza. Ainda hai 2.000 euros que podedes gañar. A 6, ten claro, Cristian, xogamos coa 6. Ríos, guerras ou primeiros auxilios. Xa canto me dá. Vamos ver primeiro. No, non me faz que por favor. Va a acabar de rematar. Se falla, polo menos. Va a acabar, adivinanzo, Despois librache la ben, levantarnos Juan. sin traballo. Adivinanzo, librache la ben. Tamén pode ser para ti. Eu non vou dicir a resposta ainda que sepa, de que te aseguro, xa che digo. Silencio. Sí, sí, porque senón... Marcámola. Marca o ánimo. Primeiros auxilios. Non van deixar vir os nemes a piscina nunca máis. Pregunta. O sistema de emerxencia PAS fai referencia a proteger, atender e socorrer. É certo ou é falso? Claro, que son os tres principios fundamentales dun socorrista, eso sei, no? Pero, bueno, nós dicimos, no, cando estudiamos, dicimos prevenir, alertar e socorrer. Prevenir, alertar e socorrer. Atender non é alertar. Está mal. Que proteger non é tampouco... Proteger... Bueno, De atender a que cal era outra? Alentar? No. é que non estou seguro. Alentar. Non, non entendí mal, no. Prevenir, alertar. Alertar. Claro, tens que prevenir o accidente. Despois Se alertar, despois pasa igual, socorrer. tens que avisar. Alertar, E despois tens que socorrerlo. Ajá. Proteger, claro, se proteges de que non pase nada, tal. Atender xa está mal, porque ti non podes atendelo, tens que alertar, eso está mal. O que pasa é que eso cadra outra cosa. Falso. Pero xa me parece que me escada expliqueime moito, expliqueime mal, pero ao final... Ah, no, eu entendinte. Mira que xa non levo cartos. Se ainda por riba non me meten fora do traballo... Hasta ahora fui. Nos intercedemos ante a piscina de Mianzo. A ver, moi todos nervios todo aí, Que está mal fijo, porque ti non podes atender a unha persona antes de avisar aos servicios médicos. Sabes, ti se tes a persona mal, tens que avisar para que se veña a buscar. A mí convenciche, eu creo, te. No, que claro, falando así serio, claro, Eu pero... convencido estou. Eu tamén, falso. Tú tamén. Marcamos Dios entón? mío, era que me faltaba. Juan o socorrista de Vimianzo, cuidado. Pô, no cala a boca. Socorrista ou ex-socorrista, imos ver. No, socorrista. Certo ou falso, Están Juan? abertos outros tipos de traballos tamén. Falso. Aparte, algo con YouTube tens que ver aí, aparte da... Sí, pero a meter fora hasta de YouTube, xa verás. No tempo libre aí eses chollos. Sí, fajo bobo. Como aquí, pero para mí Para ti, claro. É que te feito, así, para que te quere buscar, que pode Nah, ver. se o que me quere buscar, búscame polo así polo nombre, fajoche nada, sobre todo cosas de actualidade, busco puntillas graciosa. Na volta, por exemplo, que antes falábamos aí, na volta ciclista a España, con un tanguinha verde este famoso de Borat. Ah, moi Con bonito. a unha bicicleta estática, fun de primeiro todo o camiño hasta que me pasaron. Ibas que a estática. Claro, depois En de tanga. velos pasar, dixen, hostias, as rodas, macho. As rodas. O das rodas foi o que me fallou. Liute. Claro. Pois que non te liei o enunciado da pregunta. A ver. Que marcamos, certo ou falso? É como diste. Falso. Claro, atender non podes atender sin alertar. Xa, claro, xa, picadura de vella, por tampouco vas mobilizar un helicóptero, pero... Non, é falso, fijo. É falso, marcamos falso. Fijo, xa, eu estou temblando, sei que... Marcamos falso. Mal será que o socorrista non saiba isto. Non, aparte que eso te abre no libro, é a primeira frase que hai en grande, esa, sabes? É a primeira frase que ven no libro. Dame un medo comprobar. Ya dime a min. Comprobamos. É falso, home, é falso. Respira. A ver. Proteger, avisar, socorrer. Era como el decía. Ten moi merecida a plaza ali ganada. Non sei se Pode vai mandar un comprar. mensaje, claro. O que che faga falta. Cámara tú. Facedme fijo na piscina, que todos os anos teño que pasar as pruebas. Alemos a 5 anos. Xa sabe de memoria. Bueno, cousa boa, o primeiro paso démolo, que acertar a pregunta. Podemos empezar a abrir xa a número 6? Toma, 500. Estos cartos te dan. Se queredes marchar, plantamos aquí, 250 para cada un abrazo tan amigos. Saca acertou os ciclistas. Sí, É que a ver, tamén 250, que iban ser para cada un. Ojalá, non por saca de pobres. Por eso. No, tempo 1000 tampouco, pero bueno, é verdade. Bueno, outra alegría. O botón de xuntar Sí, dale botón, venga, va. Imos a por os 1000. Sí. A ver se hai sorte, Pero chicos. iso te que vayamos por los 1000. A ver, así 500 salta, vale. Vale. 1000 euros. Ven. E agora que? Eu daba yo. No. Isto non é como se empeza, é como se acaba. Xa tedes 1000 euros. Queredes ter 2000? Pero queremos, non? Pois... Xa non queda máis preguntas, non? No. Agora o que queda, o que tanto vos dá a vos, o pulsador aquí que mallastes nel como no pulpo. Antes de marchar podemos llevar unhas más antes de que se acabara todo. Bueno, hasta patatas se queredes, ou acaba o programa, levadelo para casa se queredes. Vale. Vale, vos de saco de vos, que está gustando moito este pulsador. Apuntado, tío. 1000 xa ustedes. Se abrimos Vale. e esta valeira, non levades nada. Se abrimos e hai 2000, levades 2000. Claro, estaba pensando xa na división dos dos. Ahora si abrimos e non hai nada, non vamos nada, eu que ten nada. Pois a ti, a mí non non indica a igual. propia palabra, nada. Eu por min sigo, ti se non queres explicar, non sigo. Vos veredes, é que ou basta- plantamos ou abrimos unha máis. Tedes o que decidir. Dalle. A mí me vai matar. Mira el papel tijera.
Sojar vededes? 2000 euros aquí de repente, dije, hermano, mira. Pero canto antes, ou apretamos o botón e arriscamos ou plantámonos. Que damos, Unha máis, arrisca! Temos que normal. Como iba a ser o de 2000 euros? É porque non. Soliños! E alá se nos foi no final. Tiñades 1000 euros amarrados, arriscaste, estaban a arriscar, era un 50% prácticamente. Viñaste xogar... E o Samón, sei nada. No, o xamón... Como a casa. A pata e deslamber do xamón. Dámonos a volta para despedirnos aí. Da xente que nos está vendendo a casa. Oye, pero o xamón é o Mercedes. Damos o xamón, nada levaron, polo menos. Unha alegría, chicos, levado o xamontiño. Non unha espalumbría, outra liña alta, como curso, así conseguimos, aí nos tiverá día a día. Dicos mil, xa saben, sigan connosco, veremos.